Hola, señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 6:27 minutos da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, debe de ser das únicas 5 persoas en Galicia que non nos fan. Así que, por favor, @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E dende xa, atención, quero un chan-chan para isto ou algo, un sonido, algo que poidades poñer, non sei, o que sexa. Dende xa, señoras e señores, aí está. Podedes entrar no noso Instagram, porque aí está o gañador ou gañadora do libro do A Voltas co Prato. Eso é un aplauso, para que aplaudades. Bueno, é o primeiro de moitos exemplares que imos sortear, así que moi atentos e atentas, porque imos dar máis libros, vale? Así que participade, seguídenos nas redes sociais e, ademais, no libro e no programa están dúas persoas maravillosas que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Toma, toma. Estamos a luns, Xulio, Begoña, estamos a luns 11 do 11 e este... No, espera, 11 do 11 e este é o programa 611 do A Voltas co Prato. Que quere dicir isto? Algo vai pasar. Quere dicir... No, sumando todo a que estivo neste plató antes a miña hija Xulia... Que? Que pasa sumando todo? Do número do gordo. Ostras, pois habrá que collelo hoxe. A mí xa me dixo que enganaba hoxe. O gordo. Ah, que enganaba. A mí xa me dixo que engañaba hoxe. Hai que saber cal é o gordo. Pois igual acaba en 611. Ah. Ou é o 1111. Ah. Estou nervioso. Bueno, señores, imos cociñar a ver que nos trae Rosa de Outes. Son Rosa, veño de Outes, e gustaríame que me dixeran como tiña que facer. Pastel salgado. Sei que leva carne picado, ou bacalao, o que sea, pero non co fixen. A ver se os cociñeiros ahora me dan unha idea para facelo. Quero felicitar a unha compañeira que está en Fuerteventura e está de cumpleanos hoxe. E moitas felicidades para ela. Vamos, Xulio. Vamos, estou. Salado. A ver, ti que faz? Eu sei tocar a caixa. Eu tamén. Dale. Non sabes tocar a caixa. Tú sí que non sabes tocar. Bueno, xa está, bueno. Ai, pastel salgado para quedar alucinados, como hoxe no programa. A ver que fan os nosos cociñeiros. Xulio Mato, con que vas a sorprender a Rosa? Pois eu vou facer un pastel salgado. Non me digas. Sí, de carne de porco e carne de tenreira. Carne moída, Sí. Despois un refritiño moi rico cunha base de pataca ca súa tona. Super sinxelo, pero super rico. E agora que veñen estas festas, que hai máis días que longanizas, pois non vai ser todo marisco. A ver, non se di máis días que xudías. No, eu digo longanizas. Vale. Non sei como. Bueno, me refiero que é algo super recurrente, tes amigos, tal, non sei que, e con 4 patacas faz unha fantasía. Claro. Galicia, faz unha fantasía. Con 4 patacas, con carne mesturada, picada e demais. Bueno, Xulio Mato vai facer un pastel salgado de carne, Begoña vai a risa. Que vai facer, Begoña? Vou a facer o super pastel, o definitivo. Bueno. O último. Atención. A fórmula máis sinxela, máis fácil, con super trucos, ahora que veñen estas festas que temos agora moita xente na casa para comer, tú non, porque te invitan, pero hai xente que trae xente a casa, sabes? Pero hasta o mellor a poder facer tú na casa. Mira, vas practicando 20 días. Ten que prender o forno, eso, Atención! Señoras e señores, porque Begoña Vázquez di que vai facer o mellor pastel da historia dos pastéis. Vai haber ningún pastel como ese. Xulio dixo que o seu que iba a estar ben tamén. No, o meu vai estar moito millor. Bueno, vale. Verémolo. Señores, facemos pastel salgado para quedar alucinado. Na Voltas co Prato marchamos con Begoña Vázquez. Veña. A ver, Begoña. Batedor. Salado. Mira, aquí teño molde para que vexan, mira. Teño aí cor moldes. Vale. Vamos a poñer a cantar primeiro. Vamos a poñer a cantar un pouquiño de nata. Pero escoita, para facer os pastéis neses moldes de flan? Sí, vou facer os pastéis nestes moldes de flan. Pois para ser definitivo un pouco, cucho, Claro, para ser definitivo é pequeno. Eu vou-me meter a tua cociña? Sí. Por non. Sí que o faz. Hoxe non, que ainda é lunes e ainda non fun. Vale, moi ben. Bueno, que tal foi a fin de semana, ben? Pode ser un pastel... Sí, moi ben. Sí? Sí. Fíates cartos. Fun a Pontevedra, moi ben, paseino moi ben, foi todo de maravilla. Fíates cartos. E acolleronme, claro, jolín. Por toda a xeografía facturou. Traballou, deixou aí o lombo. Moi ben. Tú que fixeches? Eu fun visitar aos sogros o sábado. Claro. Comer un churrasco moi rico, por certo, meu sogro. Pois o que traballa é o que ten. Aí está.
Pero eu tamén traballei, para comer tamén tive que traballar, entendes? Bueno, vouche explicar cousas importantes. Sí. Teus sogros teñen un ceo ganado. Tens por aquí a nata xa, a nata na Vamos a poñer a tixola. nata. Isto é unha maneira de que nos salga antes, de gastar menos luz no forno, Vale. E que se nos cociñe moito antes. Vale. E aquí temos, mira, puxen un poquinho de auga, vale? E puxen unha servilleta, un trozo de papel de cociña. Vale, para que? Para que nos asente o pastel e para que non salga tanta burbulla. Vale? Entonces, eu hoxe vou facer de bacallau, o pastel. Vale. Pero neste caso, o que podese facer de calquera outra cousa. Vale, podémolo facer dun polo que nos sobra, podémolo facer de langostinos que nos sobran, podémolo facer de salmón, podémolo facer de atún, dun atún en lata, unha caballa en lata. Temos un montón de posibilidades, vale? Entonces, o máis interesante aquí é ver como se fai a mezcla de ovos, nata, un poquinho de concentrado de tomate, un poquinho de tomate. Vamos a facer unha mestura de alimentos. Mire, espera, pódelo facer en vez de explicar. Sí, podo facelo. É que me estaba explicando, estaba me poñendo un pouco nervioso. Sabe, Entón, nata. Bueno, tú por unha nervioso, banda. madre mía. Nata por unha banda. Nata por unha banda que está cantando. Bien. Pero vamos a engadir aquí na turmis esta. Vale. Vamos a botar. É un amoado. Vamos a botar tomate. Vale. Vamos a aproveitar ben. Queda aquí. Que é bastante, sí. Sí. Atención á Turmix, que isto... Aí. Vamos a engadir agora os oviños. Vamos a engadir 2 ovos Está che fervendo a nata xa, 2 ovos e 4 xemas, ves? Sí. Pois entón agora o que vamos facer é baixala de lume. Vale. Xa está. Isto xa está quente. Que facemos ca nata así quente? Apurar o... Bueno, a hora de facelo, non? Exacto. Vale, dicías que ti o vas facer con bacallao, pero que se podría facer con Podese facer con langostinos, langostinos, podese facer con salmón. Buah. Pois mira, tamén unha maneira, se compramos lubina e a temos derlomada, porque a espiña que nos queda, Sí. esa carne que nos queda na espiña, podémola sacar e podemos facer un pastel. Vale, isto ten un montón de posibilidades. Vale. Incluso, se non queres usar nin pescado nin carne, pois verdura, unha zanahoria cocida, unha ceboliña, un pouquiño de tomate, de guisante, do que queiramos, sí. Por certo, que estou vendo que ela non está metendo as claras, sino as xemas solo, non? Solo metín 2 ovos e 4 xemas. Vale, 2 ovos e 4 xemas. Aí A está. xente da casa que nos chame é 664-483419. Teléfono de voltas co prato que podedes chamar para preguntarlle polas tortas definitivas salgadas a nosa querida Begoña ou que queirades. E vos chamade, participade no noso sorteo, porque recordade que temos 50 euros dunha vez, 50 outra. Non é un sorteo, é un concurso, pero bueno. Tamén Mira, sorteamos libros. E que ahora temos, Chamade a voltas co prato. temos unha posibilidade. Ajá. Eu vou meter o bacallao, vale, en cru. Pero podríamoslo meter tamén cocido. Podémoslo cocer, podémoslo dermigar e metelo en cocido. Eu neste caso vou meter en cru, vale? Vale. Porque por vai ir cociñando na mistura de alimentos, na mistura esta de ingredientes, queda moito mellor. Ti dis cocido, queda moito máis sabroso. por exemplo, se che sobra de calquera Se che sobra, historia... exactamente, que sobreche de calquera historia. Facemos a mistura de ovos, xemas, a nata, un pouquiño de tomate, un pouquiño de concentrado de tomate que tamén lle botei. Ajá. Vale. E depois aquí o bacallao non está, eu probei no antes, e non está moi salgado. Entón, Sabes a que me recordan un pouco estes pastéis? As croquetas. Porque é así un pouco de... Non me mires así, admite un pouco de todo. bueno, que as croquetas fanse cunha bechamel, eu estaba flipando ahora. Vale, muller, de aproveitamento, de que che vale Claro, todo. a ver, hai moitos platos que se fan de aproveitamento, moitísimos. Perdona Este- se te ofendín, No, non me ofendiches, a mí non me ofendes. Parecía, A mí eh, non me ofende, Alfredo. No, é que puxaste unha cara Ahora que... vamos a engadir, así, esto quentiño, Ajá. vale? E agora, Agora turmixeamos. estas máquinas a mí dan un pouco de medo, Por qué? porque non me fío moito delas. Pero por qué? Por se acaso, se me botan fora. Estás-me dicindo a ti que che salta o aceite, que che dá medo este. O aceite non me dá medo, dame máis medo estas máquinas. É que en directo. Aí vai. Vale. Ves, turbinámoslo guai, Mira que cor nos máis queda chulo, suaviño, pois. isto. E agora o que vamos facer é metelo nos botes e forno. Xa está. Xa está. Viches, xa Bueno, te dixen que xa era rematou o programa. definitivo e rápido. Escoita, que nos quedan 20 minutos de programa. Tranquilo que traigo salsa. Entón, iso vale meter no forno, queres Isto vamos a meter no forno, mira, Agardo por ti ou marcho con Xulio? o que queira a directora. Agardo por ti, veña. Por veña, vamos allá. Hala! Ves. Bueno, mirade que fácil, eu entendo que a Mira. xente que está na casa agora mesmo ten que estar alucinando porque é moi sinxelo. É moi de facer. sinxelo, moi sinxelo de fácil, facer, podémolo facer con muitísimas cousas, queda moi guai, vale? Podémolo acompañar incluso dunha maionesa, que é super sinxela de facer, que xa a temos feito, podémolo acompañar dunha maionesa. E eu considero que tú practicando aquí entre 10 e 15 días o podes facer. Entre 10 e 15 Queremos días. un pastel de Fran.
Eu comprométome como presentador deste programa, pero sobre todo amigo e compañeiro de Begoña Vázquez, comprométome que algún día probarás un pastel feito por mí. Ostras, eso sería... ¿Qué? Joder, hasta choro. Veña, vamos ao forno. Vamos alá. 160 grados. 160 grados. 160 grados, unos 30, 35 minutiños. Maxia. Maxia, sí. 160 grados, 30, 35 minutos. Deixamos aquí a muller que vai facer que faga un pastel. Eu e imos come o que non aturo. Que tal? Moi ben. Igualmente. É mutuo, é mutuo. Bueno, pues que ben te explicou Begoña, Verdad? Sí, entendíchelo? Sí. Sí, verdad? Era moi... Aí vai, a cousa. Moi sincero, o meu é un pouquiño máis complexo, pero vou explicar tamén. O teu é para 20 días de clase. No, mira, o meu vamos partir como no 90% das nosas receitas, vale? De todas as receitas, non das nosas solas, de todas, dun refrito, vale? Temos un refrito aquí de un par de allo porros, unha cenoria, unha cebola e un allo, un dente de allo, vale? Entón, mira, como ves, estámoslo xa, está prácticamente xa douradiño, vale? Querémolo, como che digo algunha vez, máis frito que pochado. Vale, que vaya caramelando como está caramelizando por aí. Hola. E aquí teño 150 gramos de carne de porco, moída, e 150 de carne de tenreira. Vale, que vamos a ir rompendo aí, ahora que xa está dourada a verdura, e vamos deixar que se nos vaya facendo. Vale, vamos a ir rompendo pouco a pouco e vamos integrando na verdura. Isto xa vai mesturándose el só, non? Vai mesturando un poquinho. Sí, vámonos, despois, a medida que se vai cociñando, é nos máis fácil, ves? É nos máis fácil de ir rompendo. Ah, vale. Entón, vamos a deixar que se vaya facendo aí. E aquí teño a base máis sinxela da historia dos pastéis. A pataca. A pataca. Atención. Isto é país. Atención. A base máis sinxela da historia dos pastéis. Que pode pensar Galicia que é? Que pode pensar? Ti que dirías? Unha masa follada. No. Unha masa de pan. No. Unha masa brisa. Non. Unha masa calquera. Non. O que aquí temos, señoras e señores, atención, saca unha Xulio. Unha pataca. É unha pataca. Con tona. Sí, con tona, eh? Temos patacas con tona, Con non é tona. coña. Ben lavada sempre. Ben lavadas. Ben lavada sempre. Entón, mira, escorrimos ben. Vamos a apagar xa o lume aquí. Da Vale. pataca. E bótalas para ali. Pero vas machacar a pataca. Sí, vamos a machacar aí. Mira, isto vamos a meter un meneo para que se nos siga facendo. Es que lle deo, mentre tío sacan as patacas. Sí, mira, o que facemos é o ben cun tenedor ou cun ermagador de patacas, Ah, este, vale? Vámonos rompendo. Claro, pero Mira. con un garfo levache máis tempo. Claro, Non. entón, e como non temos moito tempo, mira, ermagamos e vamos sacando patacas e vamos botando aquí hasta ter unha pasta. Bueno, Unha pasta que despois, como vai ir ao forno, vai quedar crocantiña e super rica. vale. Eu Mira. isto Isto é máis sinxelo que isto non hai, eh? Isto merece a pena que eu vexa a convidada, eh? Home, sí. Sí. Sí, xa pensei que le ibas chamar hoxe. Eu chamo a cando me manda, que son un home moi guiado. Veña, que pase, por favor, Rosa de Outis. Un aplauso para ela. Hola, Rosa. Arrímate aquí adiante, por favor. Benvida, que tal? Hola, Como Rosa, estás? benvida. Ben, que tal? Estás ben? Ai, vai ben. Sí? Mira, estou che facendo Ya arrancou con Xulio. un pastel de carne, vale? Con mitad de carne de porco, mitad de carne de tenreira. E a base son estas patacas que cocín catona, vale? Entón, mira, simplemente esmagámolas aquí, xa están aquí esmagadiñas, e o que vamos a facer é cunha culler, ahora vamos a dar forma. Ah, Mira, vamos a dar forma así. Despois, moi sinxelo, simplemente un poquinho de sal e un poquinho de aceite e xa temos unha base estupenda para este pastel. Para este pastel ou para calquera, porque como ben dixo Begoña, así como dela... Vale, como para dela calquera cousa, non? Claro, pode levar calquera cousa, este exactamente igual, vale? Rosa, teño unha pregunta para ti. Algúna vez fixeras ou vires un pastel así coa base de pataca, non? Nada, nunca. Pois non será porque non temos patacas aquí, No, eh? non será, pero... Pois mira que por onde- sinxelo. por onde vi, nunca, No, eu eh, tampouco, eu Porque tampouco. máis sinxelo que isto non hai unha base máis sinxela. Mira, e agora salgamos un pouquiño, Wow. vamos a botar un chorriño de aceite de E a oliva. pataca no forno xa é unha maravilla, xo. Claro, porque por eso te digo que vai quedar Para crocantiña. acompañar para todo. E vai nos soportar todo o pastel. Entón, agora, o primeiro que vamos facer é relarlle un pouco de queixo e botalo por aquí. Pero que se pasa hoxe? Pois, que me pasa? Que vin gañar, cañotas. Non será o definitivo, pero espero que sexa o gañador. Pero se non foi o que dixo a amiga Xulia. A mega Xulia ten que dicir, Que gañas ti? no, Ah, no. o número do gordo. Vale. Bueno, pois Xulio Mato vai relar queixo mentre vai preparando tamén as súas os seus tipos de carne. Máis doado de romper, vai rompendo. A medida que se vai cociñando,
O que queremos é unha especie de base de boloñesa que non llevamos a botar tomate, vale? Pero deixamos aquí a Xulio Mato, Rosa, Moi ben, moi ben. parece ben, pois imos con Begoña, veña. Vamos Arrímate aí a Begoña. Ahora con Rosa, eu fun tan rápida que non che tiño moito que explicar. Xa fixestes todos, xa tes todo feito. Xa tiño todo feito. Xa estuve mirando, Quédame por facer... Xa estuve mirando, Teño no forno, mira. Podes mirar, podes mirar. Estás facendo o forno. Son individuales. Son individuales, pero podríamoslos facer solo, enteiro. O claro. importante é que vayan ao baño María sempre é que vayan lentiños e con moito cariño. Estás contenta di tamén ca túa receita, Eu estou moi contenta. melo. Eu sempre estou contenta. Gana ou perde, que vas facer? Chorar. É que vai facer. Digo, Cando perde non está tan contenta. Non é Que cale o outro que me meto cas patatas catona. Sí. E agora quero que vas facer unha salsa, Eu non? non falei, Por non espelar. Este É é por non traballar. Por non espelar. Mira, este é a base que me quedou do pastelciño. Sí, sí, Ves? sí. Queda así desa textura. E agora o que vou facer é unha salsiña, pero non sei se quere a directora que faga agora. Non, para que lle contes. O que de fixen leva. foi. Sí, o que leva. fixeste. O que fixen foi... No, o que leva a salsa. O que leva a salsa. Claro. Leva pementos, queixo e un pouquiño de nata. Un pouquiño de aceite e pimenta. E nada máis. Nada E pois máis, que vou sí. facer co pasteliño, vou acompañar cun pouquiño de pan, tostadiño e noces. Rosa, Moi bien. agora cando me tens que dicir cal das dúas receitas levabas tipo a outras, así sin probalas, Si- Se eso- tiveras os ollos claro, vendados, sin probalas. e solo cheirar. Solo co olfato, cal levabas? Eu creo que a del. Home, pareceme perfectamente normal. Dixo, eu creo que a de Xulio, Eu vou igual. levar a del, Telo que ir pensar á zona de sufridores, vale? Sentarte ali. Só vou pensar aquí Vale, antes. no, por aí. Paso por aí. Vamos dar un aplauso a Rosa, que está con nós, que dan de outes. Bueno, señoras e señores, hoxe facemos pastéis salgados e sí. E para quedar alucinados, o asunto dos pastéis ou pasteliños de carne, peixe ou verdura é moi popular na gastronomía de outros países. Permiten aproveitar o que teñamos pola casa e facendo un amoado rápido temos unha quiche nun vira-vira. Pero ollo, que máis alá das quiches Lorient francesa temos outros fantásticos pastéis, os ingleses. Por exemplo, teñen o shepherd's pie, que é o pastel de pastor con carne, pataca e verduriñas. Moi do estilo do que fai hoxe Don Xulio Mato. E polo mundo adiante hai moitas outras versións, uns levan masa, outros son en rolo ou afumados, pero todos teñen algo en común. Admiten multitude de variantes e sempre quedan riquísimos. E ollo, que calquera día é bo para probar estas receitas, pero os domingos ou días de festa son perfectos para presumir con amigos e familia. Xa nos contaredes, como sempre, en @voltascoprato. Imos con Xulio Mato. É que, claro, sabes que pasa? Utilizaches unha pataca de base. Claro. Entón xa para min, Pero mira que bonito queda. hoxe é como se vira unha, sabes, unha aparición. Como? Como lle chamaches o Kish de apellido? Lorient. Logan. Como se di? Logan. Lorient, bueno. Tampouco fun tan desencaminhado, metiño un aí. Bueno, Lorient entre aí, Lorient. pois é como se decimos Frián en vez de Fran. Bueno, Mira, non pasa estoy nada. botando, como ves. Estou aprendendo. Pois veña, aprenda aquí. Que Vale. ti é onde tens que aprender. Vale. Mira que a base de pataca que tiñamos, un poquinho de sal, un poquinho de aceite, ahora ven de queixo. Vale. E ainda tiña aquí outro tanto para botar despois por riba, Moi ben. É unha quesada. Pero botácheslle bastante de queixo. Botamos ben de queixo, sí, que nos cubra, porque vai ser, mira, aplastámoslo un poquinho contra a pataca, e vai ser o que nos vai selar tamén a base. Ajá. E agora, mira, temos o refritiño, e vamos a ir cubrindo toda a superficie. Ten todo unha pinta, ¿Verdad? un aspecto... Buah, esto é super. E mira, con 300 gramos de carne, que son dúas hamburguesas Nada, prácticamente. sí. Mira o pastel que facemos, pois para 4 ou 6 persoas. Pois, pregunta de concurso para a xente que está na casa que queira gañar 50 euriños. Imos alá. Con que fixo Xulio Mato a base do seu pastel? Con pataca con tona machucada. É moi fácil, que é? Pataca con tona machucada. Moi ben, con que fixo Xulio Mato a base do seu pastel? Pataca machucada. Moi ben. A tona é obrigatoria. Sí, ó, Con tona. queda ben. Con tona. Pataca con tona machucada. 664-483419, chamado a Voltas co Prato, 50 euros en xogo. E Xulio Mato, que teño unha pregunta para ti. Dígame. Vai botar pataca por riba ou non? Ou queixo na No, máis? mira, ahora que vamos a facer é unha mestura que vou a traer para aquí. Espera. Imos rematar co queixo, Pero mira, aquí teño 200 mililitros de nata. Vamos a botar un pouquiño de sal, unha pouquiña de noz moscada. É unha especie de almohada que vamos a facer para que nos calle e nos selle o pastel.
e 2 ovos. Eso é para que ligue, non? Eso é, claro, para que, eso é, para que integre todo, como se fora unha quiche. Eso. Lorraine. Moi ben. Dixo non ben? Sí, super ben, Pues. Pareces de Bordeaux. Ou de Paris. Pero mira que sinxelo, e aquí, este refrito podemos sustituir polo que queiramos ou simplemente facelo con isto. Vale. Vale, quitándolle a carne, se non queremos abusar da carne. Isto, por exemplo, claro. A Begoña vai o sono. Leva... Foi porque bostezades aquí Non bostecei, na bueno, tele. foi sen querer. Estou cansada. Bueno, se bosteza na televisión. Foi, bueno. Además, viñeches aquí para bostezar. Para o noso lado. Dedicounos un bostezo, No, vale, inclusive la veo aquí. Además, Para bostezar na cara. mira, ahora movémoslo un pouquiño para que nos asente todo ben. E agora que che dixen, agora voulle relar queixo, vamos cubrir toda a superficie de queixo. Vale, Para que nos quede todo un conglomerado de queixo, carne, nata, ovos. Sabes que me Unha gusta fantasía. moito da túa receita? Que se Que leva hai alguén... queixo. No, aparte de que leva queixo, se hai alguén que non lle guste, por exemplo, a carne, que hai xente que Claro. non lle gusta o a de tenreiro, ou non quere carne ou tal, podelo facer todo con verduras. Pero todo con verduras, ou con polo, ou con salchichas, ou meterlle aquí polo medio unhas albóndigas, podes facer o que Sí. te dá a gana. Está a directora moi pesada cos lagostinos, que Cos quere que lle botemos lagostinos. lagostinos a todo. Claro, Dixo a Begoña e dicime, pregúntale se pode levar lagostinos. Sí, E despois, pode levar. este E tamén. a de Xuli Sí, pode levar. tamén. Directora, pode levar lagostinos? Sí. Está. E gambas. E gambas tamén. Sí. Se quere botarlle camaróns tamén, me ca. E centola. E centola. E nécora, o que Que queira. chama Cándida. Hola, Cándida. Borrás. Buenas tardes. Hola, Cándida. Ay. Buenas tardes. Como estás, Cándida? Muy bien. Bueno, alegrámonos. A ver se podo falar un pouco contigo, porque aturalos a eles faiseme complicado ás veces, sabes? É sufrido, pero bueno. A ver, contanos, gustan as receitas? Sí, me encantan. Todas. Todos los días los veo. Visto? Estoy Moitas pendiente gracias. para ver el programa. Moitas gracias. Mira, por 50 euriños, vamos alá. Con que fai Xulio Mato a base do seu pastel? Patatas, carne, queso. No, a base, a No, base. xa mo dixo todo, dixo Ah, sí. pataca, xa. Ah, xa dixo? Sí. Mira, corteime corredor. Para estado de consola, vaya un aplauso. Veña, Bueno, Cándida, Díganos. felicidades, parabéns polos 50 euros. Muchas gracias. Veña, un biquiño grande. Gracias. Veña, espabila. Parabiño, chao, parabéns polos 50 euriños. Xa me decía toda a receita. estamos repartindo cartos, Begoña? Jesús. Non se pode facer toda a Veña, que correr. che abro o forno. Oh, mira, vende queixo. Que muller. Claro, como ela vai facer un flan Vos de pescado, los dous estades que non hai que nos aguante, Pois po forno, 40 minutos, 200 graus. Ala, arranca pala. Veña, vámonos. Vente conmigo. Vamos. Mariazinha, deixa mirar, cozinha, deixa mirar. Xa fai tempo que non estaba aquí en É Barreiros con verdad, nós. facía tempo. A ver, vexo que estás por aí. Hola. Allo, Un pouquiño pan. de pan tostado. Hola. Hola. Veño bostezar eu aquí tamén, ahora. Abre eso, Abrimos Begoña. o forno. Abre eso, Begoña. Vais a abrir a boca a ver isto. Aí se que vas a bostezar. Sí. Hala. Mira que maxia é, que non queima. Non queima nada. Hala. Porque solo na tele o forno canta e refría. Bueno, estos son os pastéis que fixo Begoña. Vale, Sí. de bacallao, recordamos que son de bacallao. Sin embargo, Xulio está facendo un pastel de carne. Son pastéis salgados os E dous. queixo. E queixo. E agora Begoña vai engadir unha salsa, ademais do pan que tes Exacto, aquí. do pan non? que Dos teño aí paneciños. tostado. Vale. Aí vai. Vamos a ver se sale, porque... Estás nervioso? No, nerviosa non estou, porque a vida non é blanco e negro, hai moitos grises, pode que non este cocido. Mi madre, Vale. eso leo non en algún lado, Vamos a poñer o panciño aí por debaixo. Aí vai, veña. Gris oscuro, Sale ou non sale, atención, Espera. sale ou non sale. Aí vai. Nervios, Vamos, Bego, tensión. vamos, Bego, vamos, Todo Bego. Galicia mirando. Aí vai Begoña Vázquez. Intenta sacar o seu pasteliño. Sae. Vai non conseguir ou non. Sae. Bueno, podes Aí intentar... está, xa está. Aí está. Podes intentar sacar outro mentre vou falar co público, vale? Moi ben. Veña, imos falar con Rosa de Outes. Vamos para lá. Vamos. Veña. Era Rosa que voy. Sí, vai para ti, vale. Sí. Que está o asunto complicado. Está, rompeu todo. Non, que non lle callou ben, creo, Lle no callou, forno. Deulle poucos minutos. Pero bueno, isto pasa todos os días nas casas. Hombre, isto pasou. Xa sabes que isto na va... mellores familias. Tamén é o bonito de cociñar en directo. Hombre. Que por, si é fora verdad. jaramao,
Sí. Pero, como en directo, eche así. Se fora no cine directo, traio inteiro. Claro, xa traía todo feito. Hombre, claro. todo Ese non había feitinho, problema. todo feitinho. Pero bueno, estas son as cousas que pasan no directo. Bueno, vendo as dúas receitas, cal ti sigues pensando que a de Sí, Xulio... eu sí. Levaría iso para outros. Por qué? Bueno, pois por ser tamén mellor, non sei. A ver, encheuche o ollo. Encheu mollo. Mas esa co outra. É así, é así, é así. É así? Gustache máis a carne que o peixe, ou non? Sí. Claro, é que che vas como a mí. Claro. Bueno, pois vouche deixar que o vexes de cerca. Vale? Moi ben. Veña, vamos a dar un aplauso que está con nós, que ven de outros, vamos con Xulio Mato, veña. Arranca, Pablo. A ver. Espera un segundo, porque creo que lle temos que abrir o forno Sí, a hai que abrir o forno aí. Sí. Abre o forno, Sí, abre abre o o forno. forno aí. A ver, Aí está. que sai de aí? Aí está, Pero vamos a abrir para Xa sacar. ten boa Ah, pinta, sí. Verdad? Bueno, a ver se che gusta, que eu penso que sí, porque mira que... Mira, mira, mira. Pintaza, ¿verdad? Mira. Ten unha pintaza. Esto merece un tachán, Eso, Esto merece un tachán. Aí vai. Penso que sí. E Increíble. agora vamos a ver se non temos... Outro Porque, drama. claro, porque isto xa sabes que... Xa nos chegou Xa un sabes drama que- hoxe, Sí, pero bueno, xa vai solucionar, xa Eso non verás. drama, xa, eso pasa nas mellores. Esto pasa a todos os lados. A ver, vámonos a abrir. Vamos a abrir. Pesa sallo para fácil. Vale, Ahí moi está. ben, moi ben, moi ben. Aí está, Muy mira. bien, muy bien. Está a pataquiña por baixo. Moi ben. O de Xulio pinta moi ben. Estamos rematando o programa, Moi imos ben, ver o de Begoña. Vente, Rosa, vamos ver o de Begoña. A ver o de Laura. Bueno, Que pasou, muller? Tivo Que problemas pasou, co muller? primeiro molde. falle falta un pouquiño máis de nevera, porque teñen 2 horas. Claro. Vale, Claro. entón falle falta un pouquiño Sí, máis de máis de nevera. nevera. Xa. Pero... Se non desmoldan ben, Pero non? Desmoldan ben. O importante é o sabor. Xa. Entón, botei un pouquiño da salsiña esta de pementos que fixen un pouquiño de queixo, un pouquiño de noces e un pouquiño de perexil. ceboliño. E teño un pouquiño de pan, para que o probes co pan. Vale. Bueno, señoras e señores, temos que dar un fortísimo aplauso aos cociñeros do Voltas co Prato, porque, aínda cando as cousas non saen de todo ben, sí. están aí Vamos para aí. facelo. Eu penso que sí. Creo que Begoña Vázquez quer intentar sacar outro. No, a directora quere ver, como Begoña Vázquez. Como a Lía, non? Alía. A ver. Aí vai. Bueno. ese está Ese mellor. é Está Ese é o Ese, mellor, ese parece paté. Bueno, é que ao Parece final paté. é un pastel, Sí, sí. como se fora como pastel de cabracho, Sí, sí. entón queda con esa textura. Riquísimos queda parecen como os se fora pastéis, un tanto de paté, Xulio Mato como de Begoña. Imos probar, veña. Vamos probar no Voltas co Prato. Imos Tira, probar, Rosa. nós imos probar. Vamos bonito. probar. Bueno, e mentre nos colocamos, imos coa pregunta de concurso a segunda do día de hoxe. De que son os pasteliños de Begoña? De bacallao. De que son os casi pasteliños de Begoña? Casi non, pasteliños de bacallao. De bacallao. Bacallao. 664 48341 9, chamade ao Voltas co Prato. 50 euros para mandar para as casiñas. E vemos que Rosa está xa degustando de Xulio Mato. O de carne e queixo. Era o seu favorito. Veremos despois se lle gusta ou non. Imos a Nogueira de Remuiga. Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Cal che gusta dos dous a ti? A ver, hai un problema, que a mí o bacalhau non me gusta. Igual é a única persoa de Galicia que non lle gusta o bacallao. Bueno, Xa, pois Bueno, pode para ser. facer. Antonio, ten que haber